Absolutamente amormado e conmovido. Eu dicíalles aos xornalistas que me preguntaban á entrada do auditorio como me sentía e dicíalles francamente, síntome, estou como un flan. Síntome como se fose ter que facer a primeira comunión outra vez que hai 10 anos daquela historia. Síntome nervoso como cando tiña que examinarme por libre no bacharelato ante o tribunal no Instituto Xermídez que estaba en Mazarero daquela. Era como me sentía e despois de todo un período, nunhas últimas semanas, na que tiven que andar a pelexar con moi escasas forzas contra unha fantasma que no meu caso é de certa maneira familiar, chamase depresión, que de alguna maneira somaticei con unha serie de síntomas de cansazo, de fatiga e mesmo dunha bronquite absolutamente demoledora. E hoxe, de súpeto, gracias a todas e todos os que traballachedes arreo nesa comisión de amigas e de amigos, e gracias a todas aquelas persoas que xenerosamente contribuíron á elaboración e á confección do libro que me acaba de entregar Manolo Camaño, que teño presa xa por derezo por ler canto antes, e gracias a vosa presencia aquí, de súpeto é como se a rexeneración que eu levo reclamando para este país, para as súas sociedades, para as súas organizacións de combate, o que naceron para o combate, das organizacións do nacionalismo galego, como esa rexeneración conseguisedes entre todos vos que en mí mesmo se producise hoxe, en poucos intres, en poucos momentos. Eu non vou botar un discurso, menos aínda unha soflama, e menos aínda un mitin. Non é o momento de facer tal cousa. Quero ser moi sincero, quero falar co corazón aberto, sin perder o control dos sentimentos pola miña componente racional, que sempre foi extraordinariamente poderosa. Son un home tremendamente emotivo, que se exalta, mas ao mesmo tempo son un ser que cree na razón e que nunca deixou de exercer a razón na medida das súas posibilidades. Pero eu estou-me lembrando, levome toda a sesión lembrando, mentras escoitaba falar a uns e outros, recitar a Pepe Cácamo, recitar a Miguel Anxo, falar a Víctor Freixanes expoñendo o libro, falar a Manolo Camaño e escoitando a música de Paulino Pereiro, aos dous Casal, ao Nando Casal, que é todo un símbolo de Milladoiro, por lo tanto un símbolo de xurdir da música popular culta neste país, o seu fillo Roi coa súa arpa celta, e máis os meus amigos, o García e máis o Soto, interpretando esa que foi para min como unha especie de pequeno símbolo a nivel da intimidade, esa maravillosa canción de Ariel Ramírez, non? Que ninguén pensaría que un nacionalista galego escollería como seu propio himno personal. Mentre estaba escoitando todo eso non podía cesar de lembrarme de Valentín Arias, pero Valentín Arias moi fundamentalmente o vello compañeiro dos anos 60 en Vigo, o vello compañeiro dos primeiros anos do PSG, do traballo na revista de Economía de Galiza, dos primeiros esforzos por facer tamén sentirse a voz do galego
é o noso idioma nas ondas do tempo daquela primeira emisión en galego con Xosé Luis Franco Grande e con Xoana Torres, Raíz e Tempo, na emisora da Voz de Vigo dos anos 60. Non podía tirar do machín porque é unha injusticia, unha brutal injusticia que Valentín non puidese estar hoxe aquí connosco, nada máis que en espírito, porque en espírito sí que está. Pero tamén ao mesmo tempo estaba me lembrando como son xa, queira que non, un vello, non sei se Petrucio ou non, pero un vello, desa santa compaña de fantasmas amigas que xa o acompañan a un, a co tío, que son todos amigos e amigas, os compañeros de sempre, que xa están no alén, dende os vellos pexegos dos anos 60, os upegallos dos anos 60, mesmo os peixes dos anos 60, os alcumes cos que nos identificábamos, os do PSG, os do UPG, os do PC, na época aquela en que en Vigo Jesús Méndez Ferrín polo UPG, Alexandre Cribeiro polo PC, que quería ser PC galego, galeguista e nacionalista e asumir o principio do nacionalismo galego, e eu mesmo, e despois, o ano despois tamén Camilo Nogueira, coordinábamos de algún xeito pois as movidas, as accións no plano cívico da revolta antifranquista na protesta na medida dos posibles naqueles tempos. Eu só podo aceptar esta homenaxe non como tal, senón como unha xuntanza fraternal e como unha homenaxe a unha xeración. Cando Manolo Camaño e Valentín falaron ao principio de todo nesta intención, eu aceptei, pero dixenlles, eu únicamente acepto na medida en que iso poda ser que eu funcione como un espello de todos vós, un espello que recolle a imaxe de todos vós, pero son simplemente ese espello de toda a xeración que retomou o testigo directamente en conexión coas supervivintes da xeración nós e do Partido Galeguista e mesmo das Irmandades da Fala, a través da conexión cos que empezaron a montar os dispositivos da loita cultural posível baixo o franquismo arredor da Editorial Galaxia nos anos 50. E esa xeración, en rigor, o que ten para min como definicións primordiais é que unha xeración de xentes que nos movíamos por valores e nunca por intereses, e que tiñamos a ética como fundamento da política e primordialmente a ética da fraternidade, a ética da irmandade, na irmandade no sentido da noción histórica das irmandades dos irmadiños, polo tanto, da auténtica revolución baixo medieval, das camadas de servos e da burguesía das cidades e da cidadía baixo frente ao poder despótico do Estado, da Castilla e da nobreza alburgueira e bárbara. Ese é o primeiro sentido que ten a noción de irmandade, pero logo a noción de fraternidade idéntica de irmandade, non no sentido patriarcal, senón no sentido do bloque de esquerda da Revolución Francesa de 1789. A fraternidade como principio de democracia horizontal, como principio necesario para inserir no bloque de emancipación ao cuarto Estado, aos antilotes, aos que non tiñan nada, nin medios para vivir. Ese é o sentido con que entra nas Irmandades da Fala e o sentido con que está no nacionalismo galego dende os precursores do Partido Galeguista. E por eso eu sempre me lembro das cartas cruzadas entre meu pai e a Braira en América, a Braira e outros, o Arturo Cuadrado, as cartas cruzadas con Otero Pedraio. Unha delas deixoume meu pai para que recibise póstumamente
metida no libro de calificación escolar meu do bachillerato. Nunca me mostraron unha carta de Otero Pedraio, meu pai, no momento do conflito, na primeira do 36, do conflito entre a dereita galeguista acaba de extindirse e o partido galeguista. Nas cartas con Carballo Calero, nas cartas con Paco del Riego, nas cartas sempre eran irmáns. E falábanse como irmáns non no sentido patriarcal, no sentido da familia, do dereito de familia, sino no momento no antitético do dereito de familia, da lei de familia, no sentido da lei civil, no sentido da fraternidade, na que nós seguimos a insistir, porque é a única base posible de regeneración ética dun movimento que ten que ser un movimento da nación no seu conxunto, un movimento da cidadanía no seu conxunto. Non hai movimento de emancipación nacional nun pobo expoliado, nun pobo asollado, nun pobo colonizado. Non hai movimento de emancipación nacional que poda prosperar se non é un momento de fraternidade onde está por diante os eixes vertebradores dun proxecto común de emancipación nacional e social. Non pode haber. Se falamos dos bons e generosos, algúns, moitos e moitas, pensamos o que dicimos cando cantamos o himno galego. Algúns, moitos e moitos, seguimos a descodificar conscientemente o que significan as verbas de Pondal cando fala de bons e generosos e cando para a contra define aos imbéciles escuros e férreos e duros. E sabemos perfectamente que compre ser bons e generosos e iso significa fraternidade. Hai sitio para todos, dixo Castelao. Compre indispensable que este país reorganice a súa capacidade de ser quen mediante un amplo encontro fraternal de todos os cidadáns de boa fe, de todos os descolonizados, para descolonizar os demais. É a única maneira de facer unha frente común frente a un poder oligárquico despótico que a metamorfose actual do fascismo. Estamos a padecer a metamorfose actual do Atila en Galiza e levamos camiño dunha Galiza Marte e ainda que se 50 hai moitas maneiras de ser Marte e moitas maneiras de esborrallar un país. E están a facelo, dándolle a volta polo forro, ao sentido que teñen as precarias institucións do autogoberno, os que están empoleirados en San Caetano, convertidos en brigada de demolición, de limpieza étnica, de ecocidio e de socialicidio, dos que creen a unha institución chamada Valedor do Pobo e transformase en mutantes que convirten ao Valedor do Pobo nun agresor do pobo, da súa cultura, do seu idioma. Estamos na subversión total das institucións creadas na democracia. E frente a isto, ou ben facemos profesión da ética, da solidariedade, da fraternidade e da igualdade, ou ben facemos profesión e práctica dos principios republicanos dunha sociedade en clave da nosa nación e do noso povo, ou seremos falsos, mentiráns e non seremos bons e generosos e estaremos mal que ben traicionando aos nosos ancestros, traicionando a loita dos Bóveda, dos Castelaos que invocamos, dos Faraldo, dos Rosalía, de todos os demais, tamén dos homens e mulleres escrecidas e represaliadas, das mulleres que estiveron no maquis co seu home, das mulleres recollidas no último libro de Aurora Marco, desas mulleres silenciadas das que nunca se fala e que foron un factor fundamental para a resistencia frente ao fascismo no monte nos anos 40 e 50, como antes. Eu non viñei aquí botar un mitin. Non. Darvos as grazas en nome dunha xeración nun senso moi amplo, non só
estrictamente dos nados entre 1930 e 40, máis ou menos, a xeración na que estamos inseridos, os que tentamos abordar a práctica política emancipadora nun Consello de Mocidade que se ofendeu inmediatamente, pero que logo surdiron o PSG e o PEGA. Non só a xeración estrictamente nada nese período, é unha xeración máis ampla, unha xeración que abrangue dende os 20 bastantes até mediados dos 40. É a xeración que, en definitiva, consigue acadar masa crítica nesa data que en toda Europa ten unha cor vermella revolucionaria, que é o 68, o 68 do Maio francés, tamén en América o 68, dos movimentos de protesta contra a guerra do Vietnam, realizados cada vez máis, como agora, os movimentos de protesta contra a tiranía dos banqueiros e dos chamados mercados financeiros. E non esquezamos que antes do Maio francés do 68, en fevereiro e marzo, estralou a Revolución do 68 na Universidade de Santiago de Compostela. Eu estaba ali, vivimos, temos que recordar, e Gurri sabe perfectamente que anda por aí o Gurriarán, que estudiou sobre o asunto. Esa xeración que fixo masa crítica aí e que pudo lanzar, efectivamente, todo un proxecto común xa daquela de organización das forzas cívicas frente ao fascismo para irmos cara unha creba democrática, eso que foi roubado dende arriba por un contubernio de organizacións internacionais presididas polo Pentágono e o Parlamento de Estados Unidos entre 1975 e 1976. A nosa xeración, insisto, movíase por valores, non por intereses. Tiña ética como fundamento da política. O respeito e a veneración aos nosos ancestros e devanceiros, e dos precursores da xeración nosa e o PSG, o Partido Galeguista, perdón. Practicábamos aquilo que na arte está tan absolutamente demostrado, que non hai vanguardas en tradición. As vanguardas xurden na arte cando hai detrás unha tradición, e hai unha relación dialéctica entre a vanguarda e a tradición. E a vanguarda que foron as nosas xeracións na loita cultural, con novas formas de facer loita cultural, como ben relataba Manolo Camaño, na loita social coa organización e a creación de organizacións propias de movimentos sindicais, co SOC como xérmolo do que logo foi NTG, sucesivamente, do Sindicato Labrego Galego, ou de organizacións ecologistas absolutamente precursoras e pioneiras como a ADEGA en 1976, nada menos. Esa xeración, fundamentalmente, foi vanguarda, pero foi vanguarda porque soubo perfectamente coñecer, estudiar e recoñecerse nunha tradición existente dende Faraldo, máis dende os propios ilustrados dedica ao propio momento da tira en Galicia no 36. E porque sempre pelexamos por unha nación de iguais, unha nación de cidadáns, e, polo tanto, polos principios republicanos. Acaso é esta, hoxe, unha xeración derrotada? Nos momentos de máis negro pesimismo, nos últimos tempos, eu, con frecuencia, teño confesado aos meus íntimos, a xente nova coa que traballo no encontro, pero non só a xente nova, os compañeros, as compañeras, aos meus propios fillos, que eu coido que son membros dunha xeración derrotada, porque era a xeración chamada a dirixir, a liderar, a protagonizar o post-franquismo, e fomos unha xeración suplantada por outra xente que non tiña detrás esa trayectoria de combate. Non é un caso, non foi un fenómeno exclusivamente aplicable ou que se dese só na Galiza, deuse no conxunto do Estado español, deuse noutras transicións. Hoxe estamos a ver, incluso en transicións como as transicións en Alemania no proceso de reunificación, cando un descubre que a Merkel era en realidade a presidenta das mocedades do partido de Honegger, e
era, en realidade, tamén confidente da policía política, ben chanllou a chaqueta, parecía Fraga. Non hai Fraga só en Galicia. Pero é realmente unha xeración derrotada? Pois non. Pois non. Non somos unha xeración derrotada. Non somos unha xeración derrotada, só que nos tocou vivirmos agora, con todas e todos vós, o final dun ciclo histórico. Estamos a presenciar, a vivir o final dun ciclo histórico a nivel mundial do sistema, un final dun ciclo sistémico, un ciclo de hexemonía, unha crise de hexemonía que deriva nun período de caos sistémico, está á vista, é evidente. Un ciclo en Europa, o calexón de Salsepodes, sen saída, no que está metido o proxecto europeo na versión Unión Europea, deturpada e transformada simplemente nunha unión monetaria que agora fai auga por todas partes, que está abocada ao fracaso, xa fracasou, nunha Unión Europea onde órganos que non teñen aval democrático son os que lle dictan consignas ao presidente dun goberno grego se pode ou non convocar un referendo aos cidadáns, e onde se cambia, remuda un goberno e pónselle os axentes de Goldman Sachs que foron precisamente os causantes da traxedia que nos está a vivir, ou en Italia algo por estilo. Estamos a vivir a final do ciclo democrático aberto despois da Guerra Mundial do 45, e unha Unión Europea caput, que ou ben conseguimos entre todos reconstruir paso a paso dende as bases da Europa dos cidadáns, da Europa dos povos, da Europa social, ou evidentemente non fará máis que derivar nun neototalitarismo de facto máis ou menos camuflado. E estamos a nivel estatal no estertor final do regime nacido da transición, nacido dunha fraude política e que naturalmente está acabando de modo análogo a como estaba acabando a primeira restauración borbónica aló polos anos 20, de modo análogo está acabando, análogo, non igual, que a historia non se repite, esta segunda restauración borbónica no segundo decenio do 2000, un regime que apodrece, está a apodrecer ao 20 imperio, como cadáver de Polinixio na traxedia de Antígona que traduciron o Franco Grande máis que previviran cubrir de terra. É un ciclo histórico, polo tanto, tamén en Galicia. O remate do ciclo de autonomía, cando a autonomía se convirte en todo o contrario. Cando ao sumo se convirten as institucións autonómicas nunhas institucións dunha diputación superprovincial. Agora non deixa de ser un sarcasmo que cando o nacionalismo galego levaba toda a historia do século XX reclamando a supresión das diputacións, ahora sexan os inimigos desos que din que hai que suprimir as diputacións e non precisamente por os mesmos obxectos. Nese ciclo histórico o que estamos a vivir o remate dunha época, pero estamos a percibir como comeza a enxendrarse as bases dunha época nova. A subversión das institucións políticas, a metamorfose ou metástase, neste caso, do fascismo, a especie de cuarto Reich sin Wehrmacht que se está impoñendo, o poder fora das institucións políticas exento de control democrático, os monecos de ventrilo con que son convertidos os representantes electos cidadáns que deixan de representar os cidadáns dende antes xa de que os voten e están simplemente ao servicio dos poderes que lle mancan as pautas antidemocráticas, a situación de gobernar contra os cidadáns, a impunidade dos crimes do poder e, en fin, o que digo, unha soberanía de cartón, un Estado en proceso de liquidación a precios de saldo. Este é o panorama que temos na nosa contorna. E, sin embargo, nin nós como xeración, nin vós como cidadáns, nin este pobo, nin os povos de Europa, nin os povos do mundo, estamos derrotados. Simplemente
compre recuperarmos o protagonismo como pobo e como cidadáns. É a hora da cidadanía exercente como tal. É a hora da soberanía popular no sentido prístino da palabra. É a hora da reconquista dos dereitos e das liberdades cívicas e políticas. É a hora dunha nova creba democrática con ese regime putrefacto e con un sistema aberrante que leva camiño de acabar coa biosfera e coa existencia do propio planeta. É a hora da rebelión cívica como motor da emancipación. É a hora dos principios e a práctica republicanas. É a hora da lealdade ao común cidadán e non da obediencia ás organizacións, mesmo as organizacións das que formamos parte, si é imposible ser leal ao povo e aos cidadáns sendo obediente ás directrices das organizacións. Este é o momento no que estamos. E só quero eu ser nisto o espello de todos vós. Só quero exhortarvos a exerceredes a dignidade e a practicaredes a indignación, a seredes a conciencia activa e combativa desta nación de Breogán, dado que nos corresponde agora aos cidadáns do común asumir as responsabilidades que tiñamos delegadas nos nosos representantes electos. E nesa loita estarei convosco, man con man, no proxecto común de toda a cidadanía galega agás as oligarquías e os puntos de apoio dos poderes que nos expolian, que nos alienan e que nos queren borrar do mapa e da historia. Con eses principios, con ese proxecto, nesa loita estarei convosco mentras teña azos, mentras siga a alentar, porque unha vez escribira neses caderniños de notas que na adolescencia e na primeira mocedade levaba conmigo e logo deixei e desapareceron. Moitas veces eu escribía cousas propias de vellos, non propias de un mozo. Eu escribira xa daquela algo que dicía: eu loito sin esperanza, mesmo por iso é ben certo que non desertarei en xamais.